Aínda que si baixou a afluencia de clientes, as vendas de tabaco mantéñense posto que a xente compra máis cantidade para ter reservas na casa. No estanco de Lourdes, en Ribeira, confirmanos que a situación vaise normalizando. Nada que ver coas aglomeracións dos primeiros días tras decretarse o estado de alarma. Xente, cantidades, ti, jolín, tomamos moito medo, ao principio foi moito medo. Agora vámonos pausando un pouquiño, xa temos reservas, levamos outro por si acaso, pero pouquiño a pouco, máis conscientes. Polo momento, o suministro de tabaco está garantido e mantéñense os prezos, aínda que non se descartan subas nun futuro. Os nosos proveedores de momento van a seguir mandando e esperemos que sigamos así. Neste establecemento rexistraron tamén un gran incremento das vendas de tarxetas para televisión e videoxogos, co fin de encher con algo de entretemento as longas horas na casa, un bo remedio para manterse ocupado e non caer na tentación de fumar, aínda que xa sexa tarde para algúns. Hai casos nos que sí, que din, levo 9 anos sin fumar, pero bueno, dame unha. Nestes casos ou se come ou se fuma.